Para este Benres, día 4 de marzo, está previsto que se celebre na Casa da Cultura Antón Aviles de Taramancos de Noia a Asamblea Comarcal do BNG que escollerá a un novo Consello Comarcal, encargado de guiar e organizar neste período, así como de por en marcha as teses aprobadas no transcurso da 15ª Asamblea Nacional celebrada o pasado domingo na cidade da Coruña. Un dos obxectivos marcados é o da refundación do BNG, unha iniciativa aberta de debate democrático amplo e profundo e que coa participación directa das bases formulase como ferramenta participativa para a reformulación e a apertura dunha nova etapa do proxecto nacionalista.